Dinos na farmacia que hai moita xente que toma estas sustancias como se fose auga, e iso non pode ser. Eu teño toda esta suplementación, según as redes sociais, me falta todo isto, pero cando tomala, como, que sí, que non. Cantas dúbidas. E creo que vos na rúa tamén, non? Co día gris que fai, que poderíamos tomar para animarnos un pouco o día? Xovemos, faltanos luz, faltanos sol, estamos así baixones. Que hai que tomar? Por exemplo, poderíamos optar por unha vitamina D. Cando falo de vitamina D, sempre temos que ter en conta os niveles dos que partimos, porque quizás xa estás ben, entonces non hai que tomalo. Pero se estamos baixiños, o sea, a nivel estado de ánimo, notase moitísimo. Eu que podería tomar para tener algo menos de estrés? Pois mira, o magnesio é como un básico que casi todo o mundo toma. E vai axudarse a tomar pola mañá a ter máis energías e pola noite chegar máis relaxado. O que temos que ter en conta cos antibióticos, sí que temos que separalo da toma de antibióticos, cóllense da mano e non deixa que o intestino absorba e liamos co tratamento antibiótico. Eu que podría tomar para ter máis firmeza na piel? Que complemento alimenticio? Coláxeno sí que é certo que en redes vemos ahora moita información. Sí, non, hai que tomalo, non hai que tomalo. Temos que ir a algúns que teñan estudios. O que falle estimular as nosas fábricas de colágeno. E vai ir a donde quere, dentro do corpo. Ai, mira, teño aquí unhas engurras aquí onde as ollos, voume tomar coláxeno. Igual o coláxeno actúa... Claro. Outro lado. Claro, aí o corpo despois decide onde necesita máis axuda. Eu sempre digo que na suplementación temos que darlle un pouquiño máis de seriedade e facer trajes a medida. O estar no supermercado, tanto acceso, en plan, toma isto, que non pasa nada, que está ao lado das leitugas. Entonces, iso é complicado. Me sube. Súbete. Onde me subo? Aí. Tamara, eu fíome de ti, Isto é para ver a composición corporal. Vamos a ver músculo, grasa, é como a hora da verdad. A ver que conta a máquina. A ver, ti estás moi ben. O problema que hai que ti non o tes é a grasa abdominal, é o que se chama risco metabólico, entonces sí que temos que intentar sempre baixar aí. Un suplemento que podemos utilizar, a berberina, que axudanos precisamente a traballar esa grasa abdominal. En premenopáusicas e menopáusicas é como o noso amorciño. Últimamente nótome un poquinho inflamada. ¿Qué podría tomar para revertir esto? Por exemplo, omega 3 é como un super básico que toma moitísima xente. Sí que axuda para un montón de cosas omega 3, pero que non podemos hacer e o que estamos facendo ahora moito é vivir ao loco isto arregla esta pastilliña. Non, eso non podemos, porque ao final é poñer un parche, o sea, non axuda a nada. Que falamos de suplementación, que os milagros a Lourdes. Case 8 da tarde e ferven os fogóns dese restaurante de Pontevedra no que estamos hoxe en directo na Hora Galega. Xa vos dicimos, é un restaurante con cociña de leña e onde hoxe facemos un pedazo cocido, vai nos levar 7 horas. Bueno. Imos ter que facer algún truquiño porque 7 horas non temos. Se non chegábamos ao Land Rover e non pode ser. Pero nuns minutiños imos volver a estar en directo en Pontevedra para ver o resultado